Alternanse Liga San Miguel e Liga Feminina. Aquí están as... O da obra está todo levantado. Un coche de línea, teño que dar a volta polo da Capito. Que tal, mamá? Onde velo? Onde vou vir, home? De onde vou vir? Na clase de reanimación do corazón a que ti pasas dir. Que, por certo, oi, que riquiñas son as monitoras. E que ganas lle botan de ensinar, e que o ensinan todo perfectamente. Por certo, pasaches un pouco que te coitas. Por favor, que teño cousas que facer, non teño tempo. Unha cousa é propoñer e outra moi distinta. Non podo. Sei o que facer, xa sei o que tens que facer. Botar a partida de outro dominó co ourellán ese máis co furulo, que non fan outra cousa que estar co pitillo todo o día na boca. Que, por certo, ti non fumarás, non? Vou fumar, mamá, por favor. Bueno, xa sabes o que che dixo o médico co do tabaco, vale? Xa sabes o que che dixo. Non sei ti, pero eu estou moito máis tranquila desde que sei o que teño que facer, por se che dá outra vez unha volta. Mamá, por favor, mamá, que estou ben, estou como un cabalo. Tedes moito que aguantar de min, ainda vou dar... Isto que acabades de ver, naturalmente, é unha ficción, pero que sucede moito máis do que podedes pensar. Na nosa comunidade, o vulgarmente chamado ataque ao corazón é unha das principais causas de lesións ou morte. Saber actuar e rápido é fundamental para salvar vidas. Vexamos agora como miña nai Dosinda actuaría neste caso despois de ter asistido a un curso de reanimación cardiopulmonar. Tranquila, Dosinda. Ti ben sabes o que hai que facer cando pasan cosas como esta, que unha persoa se cae ao teu lado sin sentido. Primeiro, comproba se responde. Chámao, axítao. Se ves que non responde, entón comproba como é a súa respiración. Para iso, estiralle a fronte, levántalle o queixo e achégate para escoitar a súa respiración. A ver se é normal. Ai, xo fixen todo. Se non responde e non respira, podemos estar ante unha parada cardíaca. Chama ao 061 e pide un desfibrilador. Ai, xusto que estaba pensando que teña cabeza. Teléfono de urxencias, que ocorre? Ai, mire, boas, chámolle daqui da Lama. Manden inmediatamente unha ambulancia. Si, por favor, que traia un desfibrilador. Non se preocupe, desde aquí imos axudala, pero ten que dicirme primeiro. A vítima non responde e non respira? Non, xa mirei, non responde, nin respira. Ande, por favor, que veña a xiña, que veña co desfibrilador, Sí. Non se preocupe, enseguidiña lle mandamos unha ambulancia, pero antes ten que darme ben o enderezo, porque senón a ambulancia non para de dar voltas e ten que chegar a xiña. Moi ben, mire, estamos aquí na provincia de Pontevedra, no concello de Crescente, a parroquia de Albeos, no lugar da Lama. É unha casa grande de pedra que ten unha palmeira diante. Pois non se preocupe porque xa está indo a ambulancia para aí. Agora dígame, vostede sabe facer masaxe cardíaca? Ai, sí, home, que sí, que sei. O que pasa é que eu non sabía que tiña que facela así, sin cantar e sin nada. Vai facelo moi ben, e non se preocupe porque a ambulancia xa está en camiño. Inicie vostede a resucitación cardiopulmonar e non pare ata que a ambulancia chegue ou ata que a vítima se recupere. Moi ben, grazas. Imos aló, veña. Veña, Dosinda, imos facer a reanimación cardiopulmonar. O primeiro de todo, descubre o peito á persoa. Segundo, entrelaza as túas mans, cóbados estirados. Colocas no centro do peito e a premer sen parar, a un ritmo de 100 latexos por minuto. Como era? Ai, o ritmo da Macarena. Exactamente. O ritmo da canción da Macarena, no centro do peito premendo, nin máis rápido, nin máis lento. Tacha tu corpo, alegría, Macarena, tararí, tararirarirarira. Tacha tu corpo, alegría, Macarena, Macarena. Tacha tu corpo, alegría, Macarena, tararirarirarira. Moi ben, Dosinda, non te deteñas nunca. Ti pensa que se o seu corazón está parado, este a que está bombeando sangue ao seu corpo. Dalle o teu corpo alegría, Macarena, Macarena. Dalle o teu corpo alegría, Macarena,
señora, como ten a baixada de lama, mi madriña, a ambulancia viña patinando. Vamos, Marga, vente. Tranquilito, xa estamos aquí, Dosinda. Estao facendo moi ben. Como vai o paciente? Dios. Non respira, Voy a poner o desfibrilador, Lito. Apriete los electrodos firmemente contra la piel desnuda del pecho del paciente, analizando el ritmo cardíaco. Dé una descarga ahora. Pulse el botón naranja ahora. Se dio una descarga. En pausa. Si es necesario, inicie resucitación cardiopulmonar. Continúa. Ai, que volven sí. Volven sí. Como está? Como se encontra? Ben. Cabronazo, isto xa o vía vir eu, sabes? Bueno, mamá, Que? esta xente quererá marchar, non? Digo eu. Marchamos pero contigo, anda. Veña, anda. Veña, atleta, que nos vas a acompañar ao hospital. Tranquilito. Veña, outra vez ao hospital. Imos levar esta atleta ao hospital, veña. Tampouco se encho o chourizo, a fumeta. Isto é unha ficción, pero no teu caso pode ser realidade. Aprenda a salvar vidas. As túas mans salvan vidas. Cando estás na casa, as túas mans están moito máis á man ca un desfibrilador, así que non o esquezas. Mentres chega a asistencia, fai a masaxe de reanimación. Aprende a facer a masaxe cardíaca. O tempo é crucial. O sangue ten que regar o cerebro. Non importa se és maior ou novo. Estas cousas poden pasar en calquera sitio e a calquera hora. Na casa, na rúa, pola mañá, pola noite. Estas cousas pasan tamén na túa casa. Pensa en ti e pensa nos teus. Aprende. As túas mans salvan vidas.